José Antonio Dono, alcalde da Estrada, visitou esta mañá distintas actuacións que se están levando a cabo nos lugares de Sequeiro e Maíndo en Couso e en Souto de Bea. Neste último lugar, o Concello está a executar un paso de peóns elevado, lombo de burro, no tramo urbano da Estrada Pontevedra 181, que atravesa este núcleo. Trátase dunha estrada cun carácter eminentemente urbano que soporta un tráfico intenso e conta con moita actividade ao seu carón polo emprazamento de varios establecementos. Pese a que a velocidade está limitada nese tramo, a travesía constitúe un punto perigoso, xa que hai condutores que non respetan as limitacións. Por ese motivo, ante as peticións veciñais, o Concello decidiu executar un resalte neste paso peonil para obrigar aos condutores a reducir a velocidade. Posteriormente, Dono acudiu a Sequeiros, onde supervisou unha obra de saneamento de augas residuais que beneficiará neste lugar e no de Maíndo a unha vintena de vivendas. A actuación, incluída dentro do Fondo Estatal para o Emprego e a Sostibilidade local, atópase xa moi avanzado e preto da súa finalización. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.